O Concello de Portodosón investirá preto dun millón de euros no post 2020 e 2021. O alcalde de Portodosón vén de anunciar que tras a celebración das mesas de contratación xa se adxudicaron diferentes obras, varias delas postas xa en marcha. As actuacións centran os seus traballos na reordenación de zonas de aparcamento, así como unha reordenación viaria, co fin de evitar atascos nunha zona con moito tráfico como a Richoliña. Ademais, levaránse a cabo melloras e renovacións no saneamento de diferentes espazos. E xa están adxudicadas definitivamente pois as obras de Calle da Richoliña, aquí en Portosín. Está adxudicada tamén xa toda o que a Avenida de Constitución, que vamos a aquí na Avenida de Constitución, vamos a reordenar un pouquiño todo o que son xiros á esquerda, as marquesinas, na Avenida de Constitución vamos a intentar, non sei se un lateral ou un outro, deixar só un aparcamiento, porque aí é un cuello de botella, sempre hai moitísimos atascos, esa tamén xa está adxudicada. Temos adxudicada tamén xa o saneamiento de Basoñas, temos adxudicado o saneamiento de Seráns, temos adxudicado que este é co Fondo de Compensación Ambiental, que é o abastecimento de agua aquí en Portosín. Ojo Pouso aproveitou para anunciar que unha vez xestionado o remanente van a comezar co post 2020 e 2021, que incluirá numerosas obras e un gran investimento. Hai un montón de obras que por unha inversión de casi un millón de euros e este paralizamos un pouco o post e nos metemos co remanente porque o remanente temos que gastar todo este ano. E bueno, pois pues, queríamos adxudicalo rapidamente para que as empresas teñan tempo e facturar final de noviembre, principio de diciembre, para que os servicios técnicos municipales lleguen de tempo a justificar todas esas inversión. ¿No? Por último, o alcalde deu a coñecer a reanudación das reunións nas parroquias que teñen como objetivo principal escoitar as demandas dos veciños e así designar actuacións a zonas onde existan as necesidades máis urxentes. De cada vez que íamos a unha parroquia, de cada vez que íamos a unha reunión cos veciños, pois nos demandaban. Que tamén quero avanzar aquí, que tamén ven un poquinho a raíz do COVID, que nos en setembro, se todo vai ben, vamos tamén a empezar cas reunións parroquiais. Vamos a empezar parroquia por parroquia para que falar cos veciños, comentarlle a inversión que vamos a facer e tamén xa a preguntarlle que necesidades máis urxentes. Nós o que facemos casi sempre é ir á parroquia, levamos 4 ou 5 proxectos e ele nos din as prioridades. Pois un pide o saneamiento, outros piden o abastecimento de agua, outro arreglar unha pista, outro unhas fontes e todo eso. Pero bueno, queremos falar cos veciños e levamos xa desde a pandemia sin celebrar estas reunións parroquiais e eu creo que a partir de setembro podemos empezar con estas reunións e aí llevamos a decir pois toda a inversión que vamos a facer e tamén xa de cara a presentar outros proxectos que nos poden vir, o Fondo de Compensación Ambiental, do Plan de Camiños, que nos subvenciona a Consellería de Medio Rural, de POS e bueno, toda a inversión que nos pode vir, xa ternos esos proxectos feitos para que despois en todas as parroquias podamos facer a inversión que os veciños nos demandan. A mellora situación da COVID en Portodosón está a facer que se leven a cabo máis actividades, como son as reunións parroquiais, así como festividades programadas para os vindeiros días.